Eh, boas tardes a todas e a todas. Eh, como ben sabedes, as sesións de noite adícanse a actualidade. O tempo dende a neurociencia será problematizado por Xurxo Mariño Alfonso, biólogo e doutor en Ciencias Biológicas pola Universidade de Santiago de Compostela, especializado en neurofisioloxía. É profesor do Departamento de Fisioterapia, Medicina e Ciencias Biomédicas da Universidade da Coruña, neste momento en excedencia. Forma parte eh, do grupo de investigación Neurocom, así como de varias sociedades científicas estatais e internacionais. Ten publicado traballos de investigacións en revistas especializadas e colaborado con Massachusetts mas, mas Institute of Technology no MIT, onde desenvolveu as súas investigacións de post-doutoramento. Investiga eh, os mecanismos sinápticos e o ciclo de soño visilia. Paralelamente, Ten desenvolvido software electrofisiolóxico e colaborado no Departamento de Ferramentas Estatísticas de Análise. Ten publicado os libros eh, como os dados, do, os dados do Reloxeiro, Ciencia Amena para Mentes Inquietas, no 2005, Po de Estrelas, no 2008, Neurociencia para, Xulia, para Julia, no 2012, Terra, Ciencia, Sorpresas e Aventuras dunha Viaxe Redor do Mundo... No 2017, no que pasou un ano enteiro eh fotografiando e eh, debuxando eh as distintas eh, paisaxes ao redor do mundo, O misterio da mente eh, simbólica, cerebro, lenguaje e evolución no 2018, La conquista del lenguaje en castelán en galego, unha mente que Boa, no 2020, obra premiada eh, co premio Follas Novas e a súa última eh, obra, no 2023, Neuronas para la emoción. Realiza múltiples actividades de, de divulgación do coñecemento científico, procurando demais, eu diría, e sobre todo, a interacción co mundo das humanidades. Organiza cafés teatros científicos e os discurso, discursos, que é teatro divulgativo, no que, xunto co autor, actor, perdón, Vicente Souza, realiza o que él mesmo describe como unha emboscada científica, buscando expertar o interés e a reflexión científica dun éxito, dun xeito eh, completamente informal. Participa con espazos de divulgación científica en radio, televisión, internet, revistas e prensas. En a actualidade, é colaborador habitual da revista científica Método, do programa Quén anda aí da TVG e do programa Órbita Laica en televisión española. Ten premios de comunicación científica, ten o premio Tesla de divulgación, o premio Lois Peña Novo e a mención de honra dos premios Prisma. Ademais disto, compaxina esta actividade co proxecto fotográfico no que esta mesma mañán estaba eh, eh, entregado para documentar o traballo nas bateas. Oxe, Xurxo Mariño problematizará o concepto de tempo dende análise da vida mental, establecendo unha dialéctica entre unha concepción subxectiva do tempo, esa que depende dos elementos sensoriais, emocionais, memorísticos, lingüísticos e sociais, e unha concepción do tempo obxectiva, inexorable e determinista que ponga en cuestión ao libre albedrío esa tensión dialéctica o impuxa a investigar o problema da emerxencia do eu dendo o punto de vista das ciencias cognitivas. Agora, teño o placer de cederlle a palabra a un neurocientífico Xurxo Mariño, que nos falará sobre mente e tempo, abrindo a reflexión sobre a percepción e a construcción do tempo. Boas noites e moitas gracias, Xurxo. Grazas a ti, Ana. Grazas, Ana, por esa introducción. Esa reflexión final sobre o tema que vou tratar parecía moi complicada. Vai ser moito máis sinxelo. Moitísimo máis. Eh, son unhas cuantas reflexións sobre que pode decir alguén desde a neurociencia sobre este, este tema da, do, do tempo que realmente é moi poliédrico. Hai moitísimas cousas que, que contar. Entón, pois, esta charla vai durar, pois non sei, cinco horas, non sei como tedes así, pero vos podedes poñer cómodas e cómodos. É que tiven que facer así unha, unha escolla, non? Mirade, cando se estuda o universo, este universo no que vivimos, eh, a nivel microscópico, o universo das partículas, As persoas que traballan en física chegan á conclusión, non? As ecuacións que describen o comportamento destas partículas de que non existe pasado nin, nin futuro, O que hai é un un entramado, un entramado de de eventos, pero non hai unha secuencia temporal única de de eventos nese entramado, non? Vivimos nun nun universo de catro dimensións, ata onde sabemos, un universo espazotemporal. Eh, nessa nesse microuniverso das partículas non existe a a frecha do tempo, non hai un fluxo de de tempo. Pero eh cando pasamos ao nivel macroscópico, ao nivel macroscópico pois, da, dos plátanos, das leitugas e dos seres humanos, pois, desde logo que todos percibimos que hai un, un paso do tempo, non? e por eso estamos, estamos aquí. Eh, hai un, un fluxo do tempo que é, que é evidente. Eh, a razón de que se construa un fluxo do tempo a partir de partículas que non teñen eh, fluxo do tempo débese a unha tendencia inexorable deste universo é unha conclusión a que tamén se chega desde desde a cosmoloxía e a, fisi bueno, e, física de partículas e cosmoloxía son dous mundos moi distintos, non? Pero é unha conclusión a a que se chega na na física moderna a partir dunha cousa que se chama entropía, non? A idea é que o universo está tendendo de xeito inexorable a un aumento aumento de entropía. A entropía é unha forma de medir a desorde no universo. Entón estamos pasando dun universo máis ordeado a un, universo máis con máis desorde. E, por suposto, eh, localmente eh, hai eh, violacións de, de transgresións. Isto é a segunda lei da termodinámica. Localmente hai violacións desta lei porque os seres humanos, os seres vivos somos unha violación da segunda lei da termodinámica. Non? somos cousas con orde, pero porque quitamos orde de outro sitio. Non hai outro sitio no universo no que ten que diminuir. Realmente, o, o movimento global é de tendencia ao desorde. E isto podo explicálo, non para, para resumilo, para que se vexa esta tendencia, este gradiente termodinámico do universo, con un café con leite. Creo que é isto que tedes aquí, non? Este o café e isto o leite. O café con leite é unha un resumo extraordinario do universo. Así que, a próxima vez que tomedes un café con leite, pois, podedes reflexionar sobre o gradiente termodinámico e o momento de entropía no universo. Este é o café que, como vedes, está máis quente. Son as partículas do café e estas son as partículas de leite. Estos están grados Kelvin. Agora mesmo isto indica que ten 488 grados Kelvin. É un montón, pero vamos, a... da igual, non? Así, si deixamos aí. É un montón incluso pasando a grados centígrados. Bueno, pois como decía, individualmente, cada unha destas partículas non ten pasado nin futuro, non hai unha, unha, unha frecha do tempo. Pero o conxunto, a nivel macroscópico, sí. E, e pode verse, porque se si, si deixo que se mesturen o café e o leite, pois vai pasar algo que podemos predecilo, precisamente por esta segunda lei da termodinámica. Xa sabemos o que vai pasar, non? Se si, si deixo que esas... Estas partículas que están movéndose debido á cinética inherente á materia no noso universo, non? pois o que pasa é isto. Bueno, xa sabemos o que pasa, non? Van a ir pouco a pouco, debido a un fenómeno que se chama difusión, mesturándose. Ademais, a temperatura vai a ir baixando, é dicir, vai a ir eh, aumentando a, a entropía. Neste café con leite. Non hai nada que impida que estas partículas do café que están ahora xa por este lado e estas partículas do leite que están por este lado, nese movimento browniano que teñen volvan a a oposición inicial, non? A cada unha ao lado no que estaba. Non hai nada que o impida. Pero a probabilidade é tan baixa que se considera nula e precisamente por isto existe unha frecha do tempo a nivel macroscópico. Así que a próxima vez que vos tomedes un café con leite pois xa tedes para reflexionar temas de cosmoloxía e de física de partículas. E, por suposto, que eh, estas frechas do tempo, a frecha do tempo pois, de, de todo o universo que conhecemos, e despois, pois, hai hai sempre a, a, o, o tempo hai unha, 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 é relativo ao espectador, non? As, as distintas frechas do tempo que nos percibimos. Non? E isto, esta idea collese moi ben saindo pois, por aí de noite un día sin nubes e mirando as estrelas. A veces que cando mirades as estrelas estamos mirando ao pasado e ademais a moitos pasados distintos. No? Cada, cada estrela eh, pertence a un pasado nun punto distinto do noso universo. Estamos mirando un ceo con estrelas, estamos mirando un montón de frechiñas do tempo no? que, que confluen nun presente, no? no noso presente. Bueno, isto era unha introdución para construir o tempo, porque tiñamos que construir o tempo. E agora vou ir navegando pouco a pouco, cada vez hacia estruturas macroscópicas máis grandes, ¿no? Para rematar pois pues, coa, coa memoria dos dos seres dos seres humanos. Os seres vivos que que fomos desenvolvéndonos evolutivamente neste planeta, pois pues, eh sentimos, non sabemos que os sentimos e outros animais probablemente moitos deles tamén este este paso do tempo e eh, precisamos puntos de referencia, non? E os puntos de referencia existen. E os puntos de referencia son sempre osciladores. Todos os reloxos son osciladores. Non? Un, un, oscilador, algo que oscile, é calquera cousa que ten un ritmo máis ou menos constante. Non? Un, unha gota que cai dunha villa que perde é un oscilador, non? ou un péndulo. É o oscilador máis importante que influe no tempo de, dos seres vivos neste planeta pois é o feito de que a Terra xira sobre si sí mesma, non? dando unha volta máis ou menos cada 24 horas, e crea estes ciclos de día e de noite. Este é o principal oscilador que temos e a principal referencia que temos de, de tempo os seres humanos neste mundo. E, como digo, os seres humanos e, e plantas e animais. Este, este efecto é tan evidente, non tan contundente, que esculpe o que é o funcionamento do noso sistema nervioso. E, esculpe o ata o punto de que temos circuitos no noso encéfalo especialmente dedicados a controlar os distintos niveis que temos de funcionamento dentro do ciclo día-noite. e Hai tempo, hai, pois non tampoco moito tempo, pero hai, pois 150 anos. A idea era que o sono era unha tendencia simplemente como de agotamento, non? Así unha cousa que que a, a que tendía o o o estado de vixilia, o funcionamento do encéfalo ao longo do día e que despois pois, volvías outra vez á vixilia, non? de alguna maneira coa, coa luz volvías. Pero eh, non é así, é, é, un, é un ciclo que está extraordinariamente regulado por distintos núcleos no sistema nervioso. Isto non é para, que, para contar nada, é simplemente para transmitir a idea de complexidade. Isto, hai tempo, eu tratei de, de facer un esquema Dos, porque estaba estudando sobre algunhas destas neuronas un esquema dos núcleos que están implicados no reloxo que, que regula os noso, o noso ciclo circadiano, ¿no? o noso ritmo circadiano, o ritmo día-noite. E son esas rexións, son as máis importantes. E hai un núcleo é un conxunto de neuronas, non no encéfalo, hai distintos núcleos. E, eso ten un funcionamento eh, autónomo, máis ou menos, funciona. Non se unha persoa se mete nunha cova e non ten influencia da, da luz solar ou de outros tipos de luz, de máis ou menos vai mantendo así as 24, vai vai desfasándose co tempo, non? Pero máis ou menos se se mantén durante un varios días bastante ben. Así que precisamos para manter este reloxo sincronizado eh ter información da luz do do exterior. E ademais, sabedes que a luz do día, a a cantidad da duración da luz do día respecto á noite vai modificándose ao longo do ano, non? Hai uns días foi o equinocio de de primavera, non? Era igual a lu, a, a noite eh a, o momento de luz e de escuridade. Se se vivimos no Ecuador, sempre así, non? Sem, pero des, fora do Ecuador, xa non. Así que temos que sincronizar este reloxo. E a sincronización é esta isto, isto é o ollo, é unha representación do ollo. E resulta que do ollo, ademais de sair eh cables neuronais que construen a visión, saen moitos outros cables que sirven para outras cousas. Non levan información de existencia de luz ou de escuridade e sirven para outras cousas. E hai un cable que se chama tracto retino hipotalámico que vai a este núcleo supraquiasmático, que é o sincronizador principal. Ese é quen reparte a quen, quen reparte aí os, o, o, ritmo circadiano. Unha curiosidade, por exemplo, relacionado con este núcleo supraquiasmático, unha sustancia que agora se está utilizando moito e é moi coñecida para inducir o sono ou para sincronizar o noso reloxo cando temos jet lag, cando viaxamos, por exemplo, atravesando o Atlántico. A melatonina é unha das principais sustancias que modifican a actividade do núcleo susoplaquiasmático. Está aquí, melatonina. Modifica esta historia. Bueno, o que quería contar con isto é que temos un oscilador, un oscilador circadiano que está formado por un montón de neuronas. Eu, non estudando en, en concreto aspectos relacionados co tempo nin co a súa función de reloxos, sí si que en determinados momentos cando estaba facendo a tese de doutoramento, despois, estudiei varias neuronas destas. Neuronas destas, estas, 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 e algúnas aquí, e algúnas máis, creo que non. Bueno, por iso, Eh, teño registros para mostrarvos exemplos do funcionamento de, de neuronas que funcionan como reloxos, porque cando se trata de buscar no noso sistema nervioso donde están as, os núcleos neuronais non os centros encefálicos que nos permiten ter a noción do paso do tempo, realmente non, non hai ningún sitio especializado neso especializado en funcionar como reloxo. Esto sí, bueno, todo isto está especializado en, en crear un, un ritmo, ¿no? pero estas neuronas tamén fan outras cousas. Eh, o que se cree, a idea, é que realmente temos distintos núcleos con distintos tipos de neuronas en distintas zonas do encéfalo con distintos tipos de oscilación que nos sirven para controlar distintos tipos de tempos. Tempos inferiores ao segundo, tempos ao redor do segundo e despois tempos máis longos. Así que vou contarvos algunhas cousas de neuronas das que eu puiden estudiar e que se coñecen ahora algunhas con moita precisión o seu funcionamento. Isto é bastante espectacular realmente cando se estudian as neuronas porque a capacidade que temos para producir sincroniz... cando estamos falando de tempos alrededor do segundo ou por debaixo do segundo hai determinados momentos continuamente na nosa vida nos que necesitamos unha sincronización impresionante entre, por exemplo, o movimento e eh, o procesamento, procesamento encefálico. Perdonad. Como estou así manga corta, moqueo algo. Bueno, mirade. Un experimento que podedes facer despois, cando cheguedes a casa, vos poñedes diante dun espello, Eh, é bastante desconcertante, porque estamos toda a vida mirando o noso espello, ¿no? todas as mañás e por aí. Eh, a veces non pensamos en estas cousas tan sinxelas. Si, vos, si mirades ao espello e mirades alternativamente, bueno, quero mirar eu para que vexades o movimento dos meus ollos. O que vou a facer é mirar a un ollo e despois mirar ao outro ollo. Mirar a un ollo, a ver, si vedes se, a ver si vedes que se moven os meus ollos. Pim, pim. Pedes, un momento, dos ollos, non sei. Bueno, está es algo longe. Da igual. Eh, lle dicedes a alguén que faga isto e mirades, a ver se si se lle moven os ollos. Non? E os ollos se moven clarísimamente, así, fan así. Pis, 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 pis. É un movimento que se chama sacádico, que vai a toda velocidade. Bueno, pois, pues, cando estamos mirándonos no espello facendo isto, nunca percibimos o movimento dos ollos. Sempre están absolutamente quietos. A razón é que cando os ollos están facendo isto, ese movimento que dura pois eh, 40 milisegundos, 20 milisegundos, depende. Depende de, de como sexa de, de, de grande. Se nos bloquea a construcción da imaxe visual. No, ese momento desaparece. É un tempo que, que, que deixa de existir. Nós non percibimos eso. O noso sistema nervioso construe unha imaxe totalmente eh, suave, no? como se si nunca pasara nada, porque se, se seguísemos procesando a imaxe cando estamos facendo este movimento a toda velocidade, este movimento sacádico se chama, como dixen antes, o que veríamos sería así, fuá, no? o mundo pasar a toda, a toda leche, no? así como borroso, no? pedes a historia. No? E isto estaría pasando continuamente. Ben, pois, continuamente estamos facendo este tipo de sacadas e esa información está eliminándose. Isto é unha movida, eh? eh, está, eh, está comenzando a investigarse con certa, con certa intensidade. Non está tampouco moi claro de que pasa, non? hai algúns investigadores e investigadoras que propoñen que hai unha contra... Se, o tempo se contrae, outra xente propón que se alonga, outra xente propón que é a razón dun efecto que ocorre cando miramos o segundeiro dun reloxo. Cando miramos o segundeiro dun reloxo, non? está facendo así, clic, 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 clic. Sabemos que está facendo así. Entón non estamos mirando por reloxo. Cando miramos por primeira vez o segundeiro do reloxo, parece que está quieto a agulla durante máis tempo do normal. Non sei se vos pasa isto. Bueno, isto está estudado. Eh, hai unha tendencia a parecer que queda a primeira, a primeira volta que queda máis quieto. eh, A razón, unha das explicacións é precisamente isto, que, que se suma ese tempo que perdemos. Bueno, ese, ese tempo que nos roubou non o movimento sacádico. Bueno, era, era un comentario. O, o único que quería dicir, é que mira que me, me estou liando, pero bueno, O único que quería decir é que cando os ollos comezan a moverse teñe, hai que, te, ten que existir unha sincronización eh, extraordinaria entre a, a orde que dá o sistema motor para mover os ollos e eh, o sistema de procesamento da visión para decir corta aí no? Esto, esto non o graves fin va. e cando o ollo termina de moverse volvemos outra vez a procesar a imaxen Así que temos osciladores neuronais que poden ter resolución do rango de decenas de milisegundos. Temos neuronas para iso. E vos poño outro exemplo. Outro exemplo é... Eh? Son cousas que facemos todos os días. Non? Ou non facemos, pero podemos facer. Por exemplo, tocarnos a cara. Ou o nariz. Mira, cando, cando nos tocamos, eh, por exemplo, a cara... Aquí estamos facendo dúas estimulacións sensoriais ao mesmo tempo. Estou notando o estímulo na propia cara, e, o propio dedo tamén está sendo estimulado, non? se estimulan mutuamente, reciprocamente, non? pim, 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 ou o nariz así, pim, pim, pim. Temos a percepción de que esta, a, estimulación é ao mesmo tempo, como non vai ser, non? Noto a estimulación do no dedo e a estimulación na no nariz, pero non pode ser, en principio. Por que? Cando estimulo o nariz, a información ten que viaxar desde aquí, desde estos receptores sensoriais, son neuronas que teñen prolongacións, non? ten que viaxar desde aquí, ata, bueno, chega aquí ao tronco encefálico, a corteza somatosensorial que está aquí, por aquí. Ten que facer este percorrido, e iso ten unha velocidade, non tarda un tempo, que depende é o que se chama velocidade de conducción. Son unhas poucas decenas de milisegundos. Pero a estimulación que parte da punta do dedo, mirade o percorrido que ten que facer. Todo isto cara aquí, subir por aquí. Dá unha tremenda volta, non? É como cando queres cruzar a Illa de Arousa e non tes lanche, tes que ir todo, non? Por tes que, non, estás vendo Ribeira enfrente, pero tes que dar toda a volta, tardas. Bueno, pois eh hai un desfase de decenas de milisegundos que para o sistema nervioso é un montón. e, sin embargo, se compensa. Então hai varios sistemas de compensación. Pode ser simplemente cognitivo, decir, o sistema fai que nos pareza que que son simultáneos, e tamén o que hai son axustes na velocidade de condución de distintos tractos de fibras. Pero eh iso tampouco está moi claro de de ata que punto pode pode ser a, a solución deste problema nunca pensáramos nisto, verdad? Ou cando, imagínate, si, si caedes a catro patas así, ploc, As, a estimulación das mans, das patas de diante, chega moito antes que das patas de atrás. ¿no? Como é que chegan ao mesmo tempo? ¿no? Si son cables distintos, de, con distinta... Ben, necesitamos, polo tanto, sincronizadores de, de, de moi... Muy con con moita con, con moita precisión. Etémolo. Eh existe, claro, a tecnoloxía para para estudar neuronas. Eu que vos poño algún exemplo do que facemos nós no laboratorio. Eu agora estou de excedencia, xa non estou facendo estes experimentos, non, este tipo de traballos, pero son traballos que se siguen facendo e non son nada doados. Isto é un cacho de son algunhas neuronas, non? É para amosarvos unhas neuronas. Cada o soma, a, a, a parte central das neuronas, mide 10, 15, 20 micras. Isto é es moi pequeno. Unha micra é unha milésima de milímetro. Isto mide unhas pocas micras. Bueno, pois pues hai unhas sondas, existe a tecnoloxía para, para fabricar unhas sondas que teñen unha punta de alrededor dunha micra. De maneira que podemos metelas dentro dunha neurona ou deixalas así. Son distintas técnicas, pode quedar fora, pode meterse dentro. E así, pois, pues, detectamos a actividade eléctrica das neuronas porque as neuronas funcionan producindo descargas eléctricas podemos, se si queda fora aquí, por exemplo, no líquido extracelular podemos detectar a actividade eléctrica das neuronas máis próximas á nosa sonda porque por aí están fluindo descargas eléctricas continuamente as neuronas normalmente moi poucas veces están caladas entón detectamos esas descargas e o que se ve hai distintos tipos de registros o que se ve, por exemplo, este é un osciloscopio no noso laboratorio, cando unha destas sondas está detectando 4 ou 5 neuronas unha mascleta Son descargas eléctricas. Isto de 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 pasar o rexistro da da actividade nerviosa por un amplificador de audio non é unha cousa baladí, non é unha estupidez porque nos axuda moito cando estamos no laboratorio a detectar distintos tipos de neuronas sin ter que estar continuamente mirando o rexistro, poder estar facendo outras cousas, porque distintas neuronas ten, teñen distintos patróns de actividade e, e podemos aprender co tempo a, detect, a escoitar as neuronas, non? E saber por onde andamos. Ben, pois hai tamén os registros de máis precisión e se introduce esa sonda dentro das neuronas e podemos medir con moita precisión as descargas eléctricas dunha única neurona. Esa é unha neurona da corteza visual. E esta en concreto, aquí, pim, pim, eh, está, non está producindo ela porque os ritmos que producen as neuronas poden ser intrínsecos, producidos pola propia maquinaria da neurona ou poden ser que están reflectindo a información que lleven de outras neuronas ou de outros circuitos de neuronas. Pero esta aquí en concreto apareceu aquí un ritmo delta. Eh, outros, este é outro registro tamén dunha única neurona destos que hai que meter a sonda dentro da célula con un ritmo completamente distinto. Bueno, a, a outra casi non teña ningún ritmo, pero esta sí. Este ten unha oscilación que se chama así, oscilación lenta, porque é moi lenta, eh, de menos de un hercio, menos dun ciclo por segundo. Pero volopoño poño para que vexades con claridade que hai neuronas que son auténticos osciladores. E sirven para cousas, non? claro, isto ten que servir para algo, senón, para que vamos a gastar esforzo en crear unha maquinaria, unha circuitería, uns canales iónicos para, para facer este tipo de neuronas. E despois están estas. Estas son as máis estudiadas, con diferencia, porque son tremendamente interesantes, e son das que eu tamén estudei, en, en que este é un registro feito por a, unha das persoas que por primeira vez detectou esta, esta cousa, que se chama David McCormick, que é un investigador estadounidense da Universidade de Yale, estas células eh, teñen a capacidade de facer, de oscilar, debido ás súas propiedades internas. Non necesitan a ninguén máis. Po, se si se sacan e se poñen en cultivo, tamén teñen esta propiedade. Eh, esta é a súa maneira de funcionar. Esa é a neurona, é a sola. É un reloxo tal cual e cando se cambia a actividade interna da neurona falla isto e ora volvo outra vez bueno, explico vos o que está desvendo Isto é realmente a actividade da neurona non? que produce descargas eléctricas e ten esta, esta posibilidade de, de funcionar con esta oscilación tan clarísima eh, aquí está indicándose que se está facendo no experimento o que está facendo é inxectando corriente cando nos queremos, no? cando o investigador quere porque se pode facer eso, inxectar corriente entón cambian as propiedades da neurona e cando se modifica a corriente da neurona pasa de estar así a estar así isto é un ritmo delta e isto é unha actividade tónica isto ten un alrededor de entre 1 e 5 hercios depende, aquí non, non o mirei e isto ten pois, unhos 40 hercios o interesante é que estas son as neuronas que envían a orde as células da corteza, as que despois, as que están agora mesmo construindo a vosa experiencia consciente, as células que están agora mesmo construindo a vosa percepción de que existides o vosso eu, e, e son as células evolutivamente máis modernas, estas son máis, máis antiguas, están nunha zona que se chama tálamo, pero estas son as que lle dicen a corteza, agora espabila, non? E agora ponte a procesar a información que ven do exterior e mestura con información que tens na memoria e a partir deso construe a túa mente. E cando está neste modo, é o, o modo no que crea o, o noso encéfalo entra no que se chama sono profundo. Deixamos de, de, de recibir información do mundo exterior e, en, e facemos outras, outras cousas. Así que hai varios millóns destas neuronas que envían información á corteza e están a corteza como se fose un títere destas neuronas. Entón, son as que, as que nos fan que pasemos do, do estado de vixilia ao de sono e do de sono ao, á vixilia. Isto é a actividade dunha única neurona, pero podemos registrar varios miles de millóns de neuronas ao mesmo tempo e a técnica, isto parece que é como moi complicado, non? Pasar de unha a varios miles de millóns, pero é o máis sinxelo porque é o electroencefalograma que consiste en poñer dúas sondas simplemente na cabeza e xa está. O asunto é que normalmente o electroencefalograma, como na cabeza temos tantas cousas, non? Tantas ideas e tantas reflexións, tanta actividade, o electroencefalograma é unha ensalada eléctrica. O electroencefalograma é a suma de todo o que hai aí, polo menos o que está máis próximo a esas a esas sondas, non? eh, é moi complicado de interpretar porque moitas veces non hai nada que interpretar eh? é así, é, é, é unha cousa que vai para ría para baixo, pero cando as células da corteza están sincronizadas, miles de millóns delas facendo todas exactamente o mismo que o que ocorre durante o sono profundo con ese ritmo delta, o que se ven son precisamente esas mismas ondas non ve se ven que o que vedes aquí Así están as... Esto é o electroencefalograma dun encéfalo profundamente dormido e cando chegamos aos 20 segundos soa o despertador. Bueno, pois pues eso é o traballo desas células que acabas de ver do, do tálamo reflectido nas células da corteza. As, as células da corteza non teñen a capacidade de facer estes cambios. Teñen, son, son esclavas da, das células do tálamo. Ben, o que estou facendo agora é para centrarme na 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 liña da da charla, na liña eh, temporal da charla, eh poñendo vos varios exemplos de neuronas que sabemos que oscilan, ¿no? E e que podían algunhas delas podían funcionar como reloxos para a precisión que tedes agora do paso do tempo. Porque non se sabe realmente eh? cales delas son as que crean no na nosa precisión subxectiva o o paso do tempo. E hai outras tremendamente interesantes que son as neuronas que se encargan de sincronizar todos os movimentos voluntarios que facedes. Cando facemos un movimento voluntario, por exemplo, isto que estou facendo agora é de mover a man para arriba e para baixo, eh, todos estes movimentos están dentro dunha especie de, de reloxo, este sí que se coñece ben, e sí que sabemos que sirve para eso, que funciona de cercios, que son estas neuronas. Estes son 250 milisegundos, de cercios eh, un cambio eléctrico cada 100 milisegundos, máis ou menos, pimba, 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 pimba. Bueno, aquí hai, hai dous tipos de electricidade, non? estas descargas e estas, pero vamos a olvidarnos destos detalles. E estas neuronas teñen un ritmo de decercios. agora, agora mesmo están facendo eso. Están nunha zona do tronco encefálico que se chama oliva inferior. E son as que se encargan de, como digo, de regular os vosos movimentos. De tal maneira que marcan, por exemplo, a frecuencia máxima que podemos facer de, dun movimento voluntario. Mira, se si queredes saber o que son de cercios, poñedes o dedo así e o movedes todo rápido que podedes. Estos son de cercios. E, e se si non son de cercios, é máis vedes que é máis lento, é porque a vosa oliva inferior vai un pouco máis lento. E se si é máis rápido, pois é que vai un poquinho máis rápido. Porque, cando facemos un movimento deste estilo, cando decidimos facer un movimento así, a orde de movimento solo pode salir neste instante ou neste instante, non no medio. Sale aquí ou aquí, ou aquí, ou aquí. Non? Se si queremos que se xa máis lento, as neuronas están oscilando igual, pero se si queremos que se xa máis lento, pues, pois, sale unha vez aquí e logo a orde sale aquí. ¿no? Non, simplemente isto marca a frecuencia máxima. E podedes facelo onde teño o móvil. Eu guardo todo. Podedes coller o móvil Ah, que cousas, teño ali de reloxo. É que eu sempre son moi cuidadoso con non pasarme co tempo, teño aquí un reloxo. O fluir do tempo. Aquí está. Vou parar, bueno, vou, non vou parar, vou deixar que corra. Si no vos o reloxo, poñedes o, o cronómetro. No? E ten o botón de, de arrancar e o de parar. Ben, pois se facedes así, pipim rápido que poidades. Non, eu agora pon 0.14, é dicir, 140 milisegundos. Podedes probar. Si non, non ides ser capaces de, de baixar de 9, porque a oliva inferior non, non, non vos lo permite. Temos ese, ese reloxo aí. Eu probando onte, cheguei a 9, a, a 90 milisegundos. A ver agora. 10. Mallao, mira. A oliva inferior sincronizadísima. No? máis ou menos. Pois probades. Este, outro, este, é un, un oscilador do que sí que coñecemos bastante ben a súa función, que é precisamente eso, non? Controlar os movimentos. E agora volvo a poñer aquí o, o chisme este. Neuronas osciladoras. É moi probable que como estas son as as neuronas que controlan os nosos movimentos voluntarios e están suxeitas a un reloxo tan, tan estupendo, sexan as causantes de que sexamos tan vos produciendo ritmos. Ritmos, por exemplo, a, a percusión, non? Os seres humanos, este é un ritmo ancestral que, probablemente, a partir da, da percusión, pois, como surge, non? A noso, o noso sentido da música. E, e, non, sei, cando, non sei se pensastes alguna vez, pero cando o batera dun grupo de música está marcando o ritmo, é que marcamos o ritmo con moita precisión, sin precisar dun, dun reloxo ás veces pois podes utilizar un metrónomo, pero realmente temos un, un ritmo interno, non? E, e, todo isto, mira de cantas cousas facemos con movemento que teñen un ritmo moi marcado, non? Camiñar, por exemplo, non? Cando non variamos así a velocidade, pois vamos tamén con un ritmo moi marcado, masticar. Que máis cousas? Non sei, agora estou pensando en ritmos así moi marcados, masticar, camiñar, rascarnos, non máis de decercios. non nos podemos rascar a máis de decercios. Os cans, non sei se teñen... Mira, están a... Nunca pensareu. Non, cando un can se rasca, se rasca a velocidade que te cagas, non? Non sei como te la o Bueno. Estou falando de osciladores que nos permiten ter sincronizacións no funcionamento do sistema nervioso eh, que poden baixar do segundo, e de feito baixan moito do segundo. Pero, por, su, tem, por suposto, cando pensamos na percepción do tempo, na percepción subxectiva do tempo, estamos pensando en tempos máis longos. Non? E isto tamén se estudia. Estudiase como ou de que maneira ou que cousas poden influir nesa percepción que temos continuamente do que o tempo pode pasar moi lento ou máis rápido. Non? É, é, de todos os días, non? Cando estamos nunha sala de espera sin un libro paralelo, sin nada que facer, o tempo pasa moi despacio e cando estamos facendo algo que nos entreten, pois pues, pasa moi rápido, non? E se fan experimentos de psicofísica que permiten, pois pues, con con persoas voluntarias, pois pues, máis ou menos mirar isto, e son todos moi sinxelos, non? Son os experimentos que se fan sempre son moi sinxelos, pero tratan de alguna maneira de ser unha versión reducida e simplificada do que despois pasa na realidade. ¿eh? Por exemplo, se fan experimentos con estimulación visual e puntos que hay, que se encenden aí, non? Então cando se fai este experimento, Aquí o que pasa é que se aparece aquí un círculo en A, logo en B e logo en C. O que se lle pide ás persoas que participan é que digan que tempo é máis rápido ou máis lento. O tempo que vai da aparición en A a aparición en B, o tempo 1, ou o tempo que vai da aparición en B a aparición en C. Vou a poñelo outra vez. vai outra vez. Cale máis rápido ou máis lento? No, a B máis rápido. Máis lento. Aí, sí. Bueno, a, o, xa vos, non sei, agora te, non, non, vamos a facer o experimento porque teria que anotar, non? Pero cando se fai o experimento con así en, en condicións de, de laboratorio, a, a xente percibe que o, o paso de B a C é máis lento por, porque, e a explicación é que hai unha tendemos a relacionar o espazo co tempo no? e tendemos tamén como a imaginarnos que, que o punto vai movéndose por aí debaixo isto é un dos experimentos que se fan eh, a, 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 o ensino desto é que, bueno, isto tamén é, é, algo que pode resultarnos moi evidente, que hai unha relación entre o espazo, claro, non? Hai, unha, hai unha clara relación entre o espazo. Tamén este fan este tipo de probas, puntos que parpadean durante unha serie de... durante un tempo. Por exemplo, eh, vos poño dúas secuencias. Primeiro esta. E agora poño outra secuencia. cando se fai isto, a maioría da xente percibe que a primeira secuencia dura máis. Duran igual, non? Pero percibe que a primeira secuencia dura máis. Vou non volver a poñer outra vez. Espera, que me pasou aquí. Esta foi a primeira secuencia. E agora vai a segunda. a diferencia está no, na frecuencia. E a idea é que o aumento da frecuencia eh, produce un alongamento subjetivo do tempo, non? porque os tempos son os mesmos. É un alongamento subjetivo. Eh, unha das explicacións é que eh, produciría ao mesmo tempo unha aceleración destes reloxos neuronais que temos, destas oscilacións neuronais, que se oscilan máis, e eh, se temos a idea de que a oscilación marca un tempo, pero temos máis oscilacións, pois subjetivamente percibimos que pasou máis tempo. E este efecto incrementase cando se aumenta o tamaño e o brillo dos oxetos. Esta é unha secuencia e ora vai outra. Teñen a mesma duración as dúas, pero a maioría da xente que, que ve isto dura máis, ten a percepción subjetiva de que dura máis esta primeira secuencia que esta segunda secuencia. E o asunto é que estos son eh estímulos para facer un experimento, pero isto pasa na nosa vida cotiá, non, non é o mesmo ver un tramo dunha película que vai así como pois con eseas así sin moitos sin, sin moitos brillos e disparos e cousas e outras escenas que van cambiando de plano continuamente a toda velocidade non parece que eso podría influir na percepción que temos desas escenas. e tamén na percepción que temos de esos momentos cando alguén sufre un, un momento de estimulación emotiva intensísima eh, o que eu non sei pero Que estou falando de, de, de casos así moi dramáticos, non? De, non sei, pois, pues, o momento no que estás eh, sufrindo un accidente ou alguna cosa así, o que se reporta é un aumento, do, non? un elentecemento do tempo, non? Un, un alongamento do tempo, e isto podía explicarlo. Podía explicarlo, pero non pensedes que hai hai conclusións moi claras eh? desde o mundo da, da psicología e da neurociencia o que hai son, se empezan a facer moitos experimentos eh? hai hipóteses, pero tampouco se sabe moi ben e sobre todo non se sabe cales son de todas estas neuronas as que poden participar en distintos momentos excepto as do movimento eh? as que, por suposto, que controlan o, o ciclo sono-vixilia e eh? navegando, transitando hacia eh, estados maiores de complexidade, por suposto, que a linguaxe pois, é un elemento esencial para a nosa construcción do tempo. De feito, a, a, en lingüística hai unha hai, hai unha propiedade da linguaxe que é o desplazamento. Non? O desplazamento é a nosa capacidade de, de De, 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 desplazarnos no tempo, de reflexionar sobre o pasado ou de establecer plans de acción para o futuro. Podemos facer eso en gran medida grazas ao linguaxe, porque nos pensamos con palabras, os pensamentos complexos. No? Para elaborar un pensamento complexo precisamos de palabras e a linguaxe nos provee desa capacidade de reflexionar sobre o pasado ou de, navegando por un libro, pues, meternos na cabeza dunha persoa que viviu hai 300 anos e isto é realmente moi importante, esta capacidade de desplazamento e de, de, navegar no tempo grazas ao linguaxe. Porque ningún outro animal ten linguaxe e ten, ten linguaxe nin para pensar nin para comunicarse. Así que realmente non sabemos ata que punto a súa percepción do tempo pode ser completamente distinta a nosa pol, pola, pola inexistencia de linguaxe porque en nós é moi importante. Non para os tempos estos que estábamos vendo ata agora, de segundos, ao redor do segundo, de menos de un segundo, pero cando pensamos en períodos de tempo máis longos, non sabemos. Pensade no seguinte, se si un animal, por exemplo, poño aí un chimpancé porque son os nosos parientes vivos máis próximos, pero podía poñer calquer outro animal. Se si un chimpancé, non ten desplazamento, non ten a capacidade de de de, de eleva, elaborar pensamentos complexos sobre o pasado, nin cara ao futuro, nin e moito menos de comunicalos. Eh, todo o que ten na cabeza un chimpancé é algo que viviu personalmente, non os os animais cando comunican algo, isto ata onde sabemos é así, os animais obtéñen a, a capacidade, os animais non humanos de comunicar cousas que forman parte do aquí e do agora, cousas que están pasando neste preciso instante e que están ao alcance dos sentidos. Cando un animal emite unha chamada, unha chamada do que sexa, trata de comunicarse con outro conxénere, un chimpancé, por exemplo, cando se comunica do xeito que sexa, por xestos ou polos sonidos que fan, con outro conxénere, non lle dice «Mira, sabes o que me pasou o Antonte? Pois que iba por ali...» Non, non lle din eso. Non, non fai referencia a un tempo distinto a ese, nin a un espazo distinto a ese, non? non lle dis tampouco, mira, a, a, ali detrás daquela montaña, pois pues, resulta que hai tal, non? Hai, hai árboles frutais impresionantes. Só comunican o que pasa nese instante, de maneira que todo o que hai na súa cabeza, todo o que hai na cabeza dun individuo chimpancé, é algo que viviu persoalmente. Isto sería xeñal para o xornalismo, por exemplo, non, non te creías algo que, o que vesti, non? Pero, non, pero non se crea unha cultura, non, Así, non, non se pode crear unha, unha cultura como que creamos nós. Solo teñen o que viven nese, na súa cabeza. E nós non, nós sin estar en eu nunca fui a Groenlandia, pero sei que existe Groenlandia. Pois te crees que o que, o que ves nos enciclopedias é verdade, non? E as fotos e iso. A foto xa non é, é un pensamento complexo distinto, pero bueno. Quería facer este comentario da linguaxe. É dicir, a linguaxe permite nos navegar eh, mentalmente no, no tempo. Eh, despois, xa concretando máis, nos, eh, curiosamente, utilizamos termos, como, como tempo é algo moi difícil de aprender, de, de asir, non temos máis remedio que usar termos espaciais para referirnos ao tempo, e é o que facemos continuamente. Decimos, eh, dentro eh, deste auditorio, que é unha referencia espacial, eh, dentro dunha hora, que é temporal, no? dentro ou arredor de este ordenador que, que é espacial eh, arredor das oito e media pois no, arredor das once e media remataremos esta charla no? eh, decimos sobre a, a televisión eh, sobre as cinco da tarde non? Te, sempre facemos referencia ten, tendemos a utilizar porque non temos máis remedio que coller eh, metáforas ou termos espaciais e logo tamén, cando nos, nos imaginamos como é o fluir do tempo, moitas veces tamén utilizamos referencias espaciais. ¿no? Decimos... Tendemos, non sei vos, pero... Bueno, sí, sei que si sí, sei que sí porque na nosa, no noso mundo occidental pensamos así. O futuro, o diante, ¿no? ten diante de si sí un futuro moi prometedor. E o pasado detrás, ¿no? deixa atrás de si sí un legado... De, iba a decir de merda... <laughs> para, para compensar o futuro prometedor. <laughs> detrás. Non vos imaginades o pasado detrás e o futuro diante. Pois isto non é universal. O, o povo Aymara, que hoxe viven en, entre Bolivia, Perú e parte de Chile, e, imaginan isto ao revés. E ten bastante sentido. O, o futuro o imaginan detrás porque é algo que non se ve. E o pasado é algo que, que ao que teñen acceso, é algo que, que poden ver e imaginan que o pasado está diante. Entón, aí está... Aí está pero, pero isto non está directamente ligado coa, coa, coa linguaxe, non? Pero siguen sendo, con termos lingüísticos, pero siguen sendo metáforas que utilizamos espaciais, non? Para iso. E despois hai influencias... Bueno, antes de contar as influencias, unha cousa paradoxal, e é que precisamos o espazo para facer referencia ao tempo, non? O que estou dicindo todo este todo este tempo. Precisamos do espazo para facer referencia ao tempo. Pero curiosamente para medir o espazo tecnolóxicamente usamos o tempo o que somos tamén eh? Así. non sabemos, non podemos pensar no tempo pero utilizamos o tempo para, para medir o espazo o sabedes que que, que é un metro, que, como cal é o patrón do metro sabedes que allanos, cando eu iba en EGB era unha barra de platino e iridio que este conserva no museo de pesos e medidas de París non? era iso, non? ahora o metro é a distancia que recorre unha onda electromagnética no vacío, a luz no vacío, eh, nun período de tempo de, eh, de, de, de creo que son tres nanosegundos é eh, un partido pola velocidade da luz un partido por 300.000 no? esa é a medición máis exacta do metro unha medición temporal non? e por exemplo os, os GPS dos vosos teléfonos móviles e dos cacharros que tedes nos coches funcionan porque se falla unha triangulación entre os satélites que hai aí arriba e o que se mide é a diferencia de tempo que tardan en chegar as ondas electromagnéticas de distintos satélites. Utilizamos diferencias temporais para situarnos no espazo. Non? É moi curioso, non? é unha cousa que é como darlle a volta á tortilla. Ben, pois, eh, dándolle máis voltas a esta relación entre a linguaxe eh, e, a, e a nosa percepción do, do tempo, Lera Porotinski, unha investigadora que traballa nestas cousas, fixou o seguinte experimento. Eh, lle poñía xente así imaxes de unha persoa eh, en distintos momentos da súa vida, este en concreto é o pai de Lera Borisdinski. Decidiu poñer así, po, po, a pasos con estas fotos, non? É que vos digo, agora tedes que ordenar estas fotos de máis novo a máis bello. Supoño que a imensa maioría de todos nós poñería isto así, non? Non? Os poñeríades así. Pois cando lera vai e lle fai este experimento a persoas que escriben e leen en hebreo lle poñen así. Porque resulta que unha das conclusións deste traballo é que a escritura e a lectura influyen tamén na nosa imaxen de como flúe o tempo. E, de feito, nos tendemos A, a imaginar que o tempo antes decía que estaba o futuro diante e o pasado detrás pero outra outra forma tamén que tamén utilizamos é esta. pasa así. Escribimos así. Eh, para isto realmente hai distintas hipóteses, ¿no? De de como vemos así. Hai unha delas é que estando no mundo occidental, no hemisferio norte, cando vemos moverse o sol, móvese de esquerda a dereita porque miramos cara ao sur, ¿no? Por iso os reloxos do Sol están orientados. Iso podría ser, pero non, non se sostén, non é moi convencente. A xente que escribe e lee en hebreo tende a, a ver o tempo así. E cando se fai un experimento similar, non o, non o fixo ler a Borodinské, pero cando se fai un experimento similar con persoas que escriben e lé en chinés mandarín tradicional, imaginan o pasado arriba e o futuro abaixo. Por que o sentido desa escritura? Então, a escritura parece ser que tamén pode influir en como nos vemos o paso do tempo. E entón, Lera, colleu estes pousavasos con seu pai, marchou a o noreste de Australia, onde hai un pobo que son os porpurao, que teñen unhas características moi interesantes, e se poñía ali, non? Con unha muller ou un home porpurao, e dicía, a ver, ordename isto. E yo poñía así. Logo marchaba, iba a outra casa, non? se sentaba ali, coa señora ou co señora, e dicía, a ver, ponme aquí isto en orden. E eu poñía así. Logo marchaba, iba a outra casa e eu poñía así. Entón, se si eres unha investigadora que non ten moita paciencia, marchas, non? Coa xa e dices, bueno, hombre, bueno. Pero, Lera Borodinsky sabía que os purpurau utilizan referencias absolutas para orientarse. Porque na súa lingua, non utilizan referencias rel relativas, non dicen eh, collo vaso que tes aí a túa dereita, non dicen collo vaso que tes aí ao noreste. E, non, e, cando, cando te moves nunha lancha pola ría é moito máis útil decir norte, sureste ou este, non? Para, para, para referirte a por onde estás respecto a unha illa, por exemplo, ou a un punto interesante. Os propurao utilizan a súa linguaxe isto de xeito cotidiano, de tal maneira que teñen moi asumido a posición do sol. E os propurao ben o paso do tempo como o movimento do sol de leste a oeste. E entón, isto dependía de como estivera situada a mesa na que estaba facendo a prova, lera le Borodinsky. Non? Tipo que darse conta da movida, non? Está a mesa así. Entón, depende de como este a mesa, o, o, o leste a o leste xa vai cambiando de... Bueno, o leste o oeste sempre está igual, son as mesas, non? As que, as que cambian. E, por suposto, e isto xa é para rematar, a memoria é absolutamente esencial para a nosa precisión do tempo máis global, non? A precisión do tempo a do tempo a gran escala. A memoria memoria autobiográfica, porque temos distintos tipos de memoria. Temos memoria procedimental, que é a que nos permite pois aprender a andar en bici ou facer surf ou tocar o piano. E temos a memoria autobiográfica, que é a que construe o noso tempo, porque se si non temos unha referencia do pasado, non, somos, non, temos tempo. Pensade que imos construindo o tempo grazas a que temos esa memoria autobiográfica. E os casos que nos permiten comprender a enorme importancia da memoria son os casos nos que se perde, non? Nos, que, nos que hai unha disolución da, da propia individualidade. E, hai, bueno, un caso moi coñecido vos poño dos casos este é un, é un señor moi coñecido na historia da neurociencia, Henry Molaison, morreu ainda hai pouco, en 2008, que é coñecido porque axudou a comprender a importancia de distintos centros para o funcionamento da memoria. Lle fixeron unha operación cando tiña 27 anos, a foto da esquerda é cando tiña 27 anos, xusto no ano no que lle fixeron a operación, que lle tiveron que estirpar, o hipocampo, que é unha zona importante na construcción das, das memorias a longo prazo da memoria autobiográfica, porque por aí andaba un foco epiléptico que tiña. No? Ellos Elle sacaron hipocampo e outras zonas anexas ao hipocampo. E quedou sin hipocampo. Pero funcionaba bastante ben. De feito, na imensa maioría das fotos de, do resto da súa vida está sorrindo casi sempre. Así que, bueno. Quedou bastante ben. E os remitiron bastante os, os, a, os, a, a epilepsia. Pero quedou sin capacidade de elaborar novas memorias. Se chama iso amnesia anterógrada. É dicir, quedou totalmente parado no tempo. El, ao longo do resto da súa vida, pois sempre, cando se despertaba, pois era este señor de 27 anos. En ese momento, non? Eh, bueno, lle pasaba unha cosa moi curiosa, que era ese señor de 27 anos, pero iba pasando o tempo e, e, veía que, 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 era, que era máis bello do que pensaba que era, non? Eso. E, e, sin embargo, ele non lembraba, ele sempre estaba nese momento. Eh, eh, Brenda Milner, unha neurocientífica que estudiou a Henry Molaison durante bastante tempo, eh, tiña que presentarse cada vez que, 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 que o, que o recibía. ¿no? Hola, que tal? Son Brenda Milner, ¿no? a primeira vez. Está aí con el un mogollón de tempo, pam, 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 traballando, estudando, marcha, E tres días despois aparece e ten que volver a decir hola, que tal, son xa, estiven aquí, ti non o sabes pero está parado no tempo e o caso máis extremo é a pérdida absoluta de memoria ¿no? non só anterógrada sino tamén retrógrada e isto é tremendo porque é unha persoa o exemplo que vos vou poñer é un director de, de orquesta é, é músico, pianista está vivo, ten 87 anos penso que ahora ten Cliff Whiring eh, el non ten nin lembranzas so, lembra a súa muller e a súa irmá sabe da un xeito pero non, non lembra nada do pasado eh, non ten ninguna maneira de formar novos recordos ten unha memoria que é a memoria eh, de traballo, que se chama memoria de traballo, é como a que temos no ar en cada momento, non, a que utilizamos para facer unha operación matemática ou para pensar unha xogada de xadrez, a que temos así no ar. Eh, ten unha memoria de 20-30 segundos, algo menos, algo máis por aí, duns dunas dúcias de segundos. De tal maneira que ten permanentemente a sensación de estar despertando. Permanentemente. El el de, supoño que co tempo a, algo se vai quedando e el sabe que que estivo enfermo porque foi a raíz dunha enfermidade, el tivo unha enfermidade dun un un virus que lle destrozou parte do seu encéfalo. Non no, non lle destrozou hasta onde se pode ver pois pues, pues, o seu intelecto, pero realmente non, non o pode utilizar prácticamente para nada. Entón el el o que dice continuamente é, ah, eh desas de primeiras persoas ora ides ver un, uns vídeos. As primeiras persoas que vexo desde que enfermei, ¿no? levo o mellor 30 anos sin ver a ninguén. Sabe, recoñece a súa muller, pero é a primeira vez que a ve, e tamén recoñece a súa irmá. E to, é unha situación eh, moi, moi rara e que nos dá realmente unha idea absolutamente importantísimo que é a memoria, ¿no? a memoria dun individuo. Esta é coa súa muller. Bueno, isto é o que di, él. estas son palabras del. Non sei por si os que estades moi atrás non, non o ledes, eh, o que di é que o que sinte é exactamente o mesmo que estar morto, o cal non é moi difícil. Porque estar morto é, fácil, non? non faz absolutamente nada. Di que nunca se aburriu, nunca me enfadei, nunca fun nada en absoluto. Exactamente o mesmo que a morte, ni sequera soños de día noite o mesmo. Bueno, pero isto vai no decir agora. Este é el coa súa muller. Isto é un equipo de televisión que lle fixe un documental a Llanos. ¿Qué significa para ti que Débora venga a visitarte? El paraíso llega a la tierra. ¿Y qué significa para ti que Débora no venga a visitarte? No lo sé, nunca he sido consciente desde que enfermé. No sé qué he estado pensando cuando no ha estado aquí, pero nunca la he visto antes. Nunca he oído una palabra. ¿Pero me estás viendo ahora? Sí, nunca he visto a un ser humano desde que me puse enfermo. Sois las primeras cuatro personas que veo en que... 30 años. Y es que estar inconsciente no es muy agradable. ¿Qué? sempre ten esa sensación de estar de estar a, a, E esta é coa súa irmá que está con él un, un momento e marcha. Oh, shame. It's been lovely to see you. I mustn't have seen you, you see me. Yeah, but it's you. <laughs> All right. Oh, wonderful. Bye-bye for now. Uh, okay. You stay there and You You're out the door. I will. You going? Oh shame. Bye, bye. Back at the speed of light, please. Yeah. I did my best. Funny. She wonderful. ¿Recuerdas a adele sentada junto a usted? No. Can you what ¿Recuerda que llevaba puesta? No, nunca la he visto. Sois las primeras personas que veo, los tres, dos hombres y una mujer, la primera gente que he visto desde que estoy enfermo. No hay diferencia entre el día y la noche, no hay pensamientos, no hay sueños. El día y la noche son siempre lo mismo: un vacío, exactamente igual que la muerte. Bueno, como ve, es absolutamente importante preservar. a, a memoria ¿no? e que sabemos a importancia porque temos estos casos así desgraciados ainda que o, o, o clip wearing así si se vedes todo este, este documental está na rede en Youtube pois como non ten ninguna sensación de, de nada realmente el tamén di varias veces que tampouco ten sufrimiento pero outras veces parece que sí entón non, non sei non Non queda moi claro. E para rematar, simplemente quería comentar que esta importancia da memoria eh individual se traslada á sociedade, non? E e e a todo o conxunto de dos povos de tal maneira que a preservación da memoria e da memoria na na cultura é absolutamente esencial para que se manteña a identidade, non? A identidade das sociedades e dos distintos dos distintos povos é algo que moitas veces pois cando as institucións ou non institucións non teñen conta ou destruen sin sin cuidado así anacos da nosa cultura, fitos culturais importantes, pois están destruindo parte da da identidade, pero que non é unha identidade simplemente folclórica de mira que é bonito, non? É realmente é, o, desa, o a desaparición de do que é a a identidade De, de de ese de ese pobo, de esa cultura, e aquí poño para rematar os pretróglifos de Taurón que están aí, chegando a a a Castro a a Castro Caldelas, aí sí. Ponte Caldelas, eso, xa sabes, aquí a historia de que non me estaba dicindo ben a, a Ponte Caldelas, exactamente. E nada, estas esta eran as poucas reflexións que quería facer sobre mente e tempo desde o punto de vista dun neurocientífico. Así que moitas grazas por vir e pola vosa magnífica atención. E, Ana, grazas por convidarme, Ana, e o resto de de persoas que facedes que organizades esto da Aula Castelao. Mil grazas. moitísimas gracias, Urxo. Pasamos, damos paso agora ao momento de preguntas. Se tedes algunha pregunta, ergue de a man, eh, vos pasamos ao micro. Eh, Urxo vos responderá o que considereu. <laughs> Ana, guía metí, vale. vale. <laughs> Alguén que tenga alguna pregunta para Urxo? aí. Sí. Hola. Eh, muchas gracias por la conferencia que fue magnífica. Eh, una pregunta. que me rondó en la cabeza cuando estabas hablando de que los animales vivían en el presente eh, me vino enseguida la idea de estos documentales que vemos a veces en la televisión y parece que algunos animales eh, viven el duelo de la pérdida de un ser allegado no un hijo un eh e non me encaixaba convivir el presente. Sí, sí, claro, aí non me deben de explicar. Una é pre unha sí, pregunta que razón. me surgiu no momento. No, no, estás toda razón. Teñen memoria. Hai animais con muitísima memoria. O que pasa é que non comunican nada que non este forme parte do presente. É, estaba referíndome claro, a mellor non sei claro, ao ao proceso da comunicación. Non, nos, os sistemas de comunicación animal, os humanos somos as únicas cousas, as cousas É que iba a decir bichos, pero tampouco me, me gustaba, entón cambiai rapidamente. Que temos linguaxe. Non coñecemos ningún outro eh, eh, animal no, no universo que teña linguaxe. Eh, a, a pesar do que podemos ler moitas veces por aí, ou nos libros, ou nos documentais, o que hai son sistemas de comunicación animal. Pero ningún sistema de comunicación animal ten o conxunto de características que fan que a linguaxe sexa tan especial. Non? Eh, ningún sistema de comunicación animal é simbólico, ata onde sabemos. Hai animais que en condicións de entrenamento intenso de laboratorio, como algúns bonobos, un bonobo que se chama canse, poden chegar a manexar símbolos, pero en xeral non hai. Os sistemas de comunicación animal non teñen desplazamento, é dicir, están, cando comunican algo, é, o aquí e o agora, excepto tamén algunha excepción, como a danza das abellas do mel. Eh, os sistemas de comunicación animal non teñen sintaxe. É dicir, distintos animais teñen distintas chamadas ou distintos sons ou distintos xestos, pero non coñecemos que combinen eses xestos, sons, chamadas para crear contido novo, para crear significado novo. E non si, sí, nos combinando palabras temos unha capacidade infinita. Así que non, non hai linguaxe. Entón, aí é onde está o, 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 gran, a gran diferencia. En, no, no acto da comunicación respecto á memoria, como non teñen a linguaxe para aferrarse, aferrarse aos pensamentos, pensade que os seres humanos a lembranza máis antiga que podedes ter está normalmente relacionada co momento en que empezades a ter sintaxe, que é alrededor dos tres anos. Que cando empezamos a elaborar pensamentos e a exteriorizalos, eso nos sirve tamén para aferrarlos na memoria, cando, cando podemos xugar así coa, coa linguaxe. De maneira que, se os animais non teñen estas ferramentas, consideramos que, por suposto, que teñen memoria. Non? E eu agora, cando chegue a casa, os, os dous cans que viven con nós van a alegrarse moitísimo, a mellor demais, non? Por, porque chego e se lembran e me, me recoñecen polo movimento, polo cheiro, non sei por que máis me poden... Ah, pola voz, claro. E, e así, claro que teñen, claro que teñen memoria, non? E... Pero si sí, me refería aos actos comunicativos, ¿no? que, que son sempre referidos ao aquí ou agora Hola, boas tardes. Hola. A miña pregunta iba no sentido de se a percepción do tempo ten que ver con noso momento vital. Es decir, en cada etapa da vida, De acordo co tempo vivido e que a esperanza futura temos unha percepción totalmente subjetiva respecto ao tempo, non? Si, sí, esa é a idea, pero eh, os mecanismos realmente non están claros. Cando eu así mirei en en distintas obras así de ciencia actual, non, para informarme e poñerme ao día deste tema, as persoas que investigan isto teñen moi claro que o estado emocional ou as túas expectativas a as, as predicións de futuro o entorno no que, no que vives incluso a túa situación de saúde influen na túa percepción subjetiva do tempo pero en que sentido pois non está moi claro hai pouco no 2019 publicouse un traballo dunha persoa dun científico estadounidense que proponía unha hipótese para o feito de que a medida de a, a medida que vamos envellecendo os anos pasan máis rápido, non sei se a vos vos pasa. Eu nunca o pensara moito, pero ao, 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 ao cando eres unha criatura, os anos son super grandes, non? Está veranos. Os veranos, o, o, os veranos xa, eso é un muitísimo tempo. Despois o, o, o Nadal non, non dá chegado, non? E hai moitísimas cousas e eh, sin embargo, a medida que un vai avanzando no tempo, pimba, já está aquí outra vez o o Nadal, ¿no? va atrás. Así, a explicación está relacionada con algo que curiosamente eh contei aí ah, no momento, el relaciona eso este investigador co co cos estímulos visuais e co movemento cos movementos acádicos. A súa explicación é que cando somos crianzas, recibimos moitos máis estímulos visuais ou polo menos recibimos moitos máis estímulos visuais novedosos e lle prestamos atención a moitos máis estímulos visuais. E ese ese aumento na frecuencia, na no na novidade e no tamén o que ponemos pola nosa parte de interese nestes estímulos visuais produce unha un alongamento subjetivo xux do tempo. Pero a medida que vamos facéndonos maiores, nin nin son tan novedosos nin lle nin lle prestamos tanta atención e ao mellor nin sequera estamos en momentos que visualmente sexan tan intensos, non? Como os que producen os xogos e agora pois tamén non só os xogos físicos ou ar libre, sino os, os xogos con aparatos electrónicos e con todo tipo de cousas. Esa é a hipótese, pero non tampouco teño eu así datos ou reflexións para ir máis alides, máis máis alá diso. Ti tes esa percepción? Sí. Como claro que sí. sí. <laughs> Tienes ahí al lado, que la señora de si, si, y vermelho también. Hola, buenas tardes. Eh, gracias por, por haber sacado el tema de, de las neuronas. Me interesa sobre todo eh, qué significa eh, cuando hay un, un ictus, ¿no? Todo lo que explicaste del tiempo, el espacio, la memoria, la, la actividad neuronal... Estuve cerca de alguien que le había dado un ictus y tenía pensamientos repetitivos, como que no podía terminar en un círculo cerrado. Poco a poco se fue, no sé si conectando nuevas neuronas o qué, pero era muy curioso lo que es el tiempo que tardaba en pensar algo. No sé si pudieras contar algo sobre lo que es un ictus. Bueno, eh un ictus que se pode producir é unha unha falta de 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 riego, ¿no? As neuronas que producen morte de grupos de de neuronas que pode ser por distintas por distintas causas, ¿non? Así clínicas. Pero respecto ao que comentas, non podo dicir prácticamente nada porque pode nos depende de en que zona do encéfalo fora, sabes? Entón podes perder desde capacidade de movimiento, a capacidade de visión, capacidades sensoriais, eh polo que parece polo que dices ti, o que tiña eran modificacións así na, na nos seus pensamentos ou na elaboración sí. de pensamentos. Sí. Pero terías que saber que en que zona sufriu o ictus e en que zona sufriu unha morte masiva probablemente de de neuronas. Uh -huh. Non, claro, porque só depende do tipo de neuronas eh, a boa noticia é que casi independientemente da zona en que perdamos, non teñamos unha morte de neuronas por, por unha falta de, de chegada de, de oxígeno e de nutrientes ás células, o noso sistema é tremendamente plástico. E, e a boa noticia é que moitas veces pois hai outras neuronas que terminan asimilando a funcións non? Que, das neuronas que morreron. E, de feito, Unha cousa moi interesante cando se vai estudiando pouco a pouco as funcións das neuronas da corteza cerebral é que as neuronas dunha zona concreta da corteza cerebral eh, sirven para moitas cousas, son multitarefa, ¿no? porque a computación é distribuída. A, as neuronas fan o seu traballo porque están sincronizadas con outras neuronas e é unha sincronización deslocalizada ¿no? en distintas zonas do encéfalo. E o que se crean son como coalicións de neuronas en distintos instantes do tempo dependendo da función que se requiran cada momento. De maneira que ninguna neurona é necesaria eh, todas as neuronas eh, ou, ou moitas neuronas poden asumir a función de outras neuronas. E vos poño un exemplo de algo extraordinario que se conseguiu facer, hai moi poucos anos e además foi en, en un hospital, non sei en, en donde, aquí, en, en España non, non me lembro en donde era o hospital cando se vai a estirpar un cacho de un cacho, vaya linguaxe, ¿no? Un trozo. Parece Aníbal Lecter comendo a cabeza no outro. Cando se vai a estirpar un trozo de de corteza cerebral porque hai un tumor, por exemplo, un dos traballos importantes do equipo de cirurxía que vai a facer eso é eh, ter moito cuidado de non eliminar neuronas que sexan fun importantes para o funcionamento, non? Así cognitivo desa de persoa. E son especialmente cuidadosas as persoas en non eliminar neuronas e, e, implicadas na linguaxe. Porque a linguaxe é o que nos provee de pensamento, non? E de tempo. E pero nos nos prove, nos provee da nosa capacidade de, de interaccionar, de pensar de todo. Pois a unha persoa a que iban a facer llevan a estirpar un anaco de corteza cerebral precisamente en rexións implicadas coa linguaxe, o que fixeron foi moverlle a área de broca do hemisferio esquerdo ao hemisferio dereito Sei que me estou liando respecto a tua pregunta pero era para aportar algo no, no, está, está super bien, já te hago outra A área de broca é unha das áreas tradicionalmente implicadas no procesamento da linguaxe, a mellor vos soa. está aquí, na corteza frontal Pois esta señora ou este señor, non me lembro, tiña a todo isto, en paralelo estou pensando, hai un documental sobre isto que non se emitiu, porque a, a é que pasa tantas cousas. Hai un documental maravilloso sobre este caso que non se emitiu por problemas cos, con quen comprou os dereitos de unha destas cadenas, non sei que, bueno, cousas que pasan. E é unha pena. E, e, tiñan que estirparlle a área de broca, e o que fixeron foi pa, moverlle a pastelado normalmente a imensa maioría das persoas temos, eu non sei onde teño, pero temos área de broca no, ou tedes a área de broca no hemisferio esquerdo pero tamén pode estar no hemisferio dereito iso quere decir que se pode pode funcionar igual no hemisferio dereito e cambiaron de sitio como? eh fastidiando a función. Lle a persoa que, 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 que falara, a área de Broca controla a exteriorización, non? A, a producción dos movimentos para exteriorizar a linguaxe. Dicían que falara, e ao mesmo tempo que trataba de falar esa persoa antes de operala, lle daban estimulación eléctrica como para, como para fastidiar a produción da linguaxe. E continuamente lle estaban tocando as narices, non? Na área de Broca. Pim, pam, pim, pam. Non lle deixaban falar. Así que o, a corteza cerebral desa persoa buscou unha solución e cambiou de sitio, que eso se podía comprobar facendo unha resonancia magnética funcional. Unha vez que comprobaron que tiñan xa de xeito bilateral a área de broca, pimba, lle quitaron a e estirparon este, este lado e funcionou. E isto, ora, isto é un, un adianto enorme o de poder mover de sitio zonas do, da corteza cerebral. Pero bueno, o itus concreto do que me falas debería de... Este caso é es, es parecido e moi diferente. Digamos que o tumor estaba situado en el trigémino. A persona quedou en el trigémino... No sé. A persona quedou con os ojos torcidos, que non podía caminar... Eh, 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 que o trigémino... Eh, é un, unha zona do encéfalo, é, é un haz de nervios relacionado con control do movimento, dos movimentos da cabeza e da cara. Entón, claro, se, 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 con ese dato, sí, claro, se, claro. se explica todo. Sí, sí. sí. El, el del cerebro era excepcional. De hecho, le dio unos jaquematis aí a, en el ajedrez a, a varios campeones. y... Sí, claro. Bueno, un movimento para o razonamento cognitivo pois pues, eh, pode, pode funcionar, non? Así por libre a, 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 cognición sin, sin trigémino. Mira Stephen Hawking, ¿no? Sí, pero non era capaz de, de tener un pensamiento lineal. Claro, pois pues, pero claro. supoño que lle afectaría a outras partes, claro. Lle afectaría outras... Era obsesivo, continuamente ya, ya, ya. repetía sí. la misma frase porque non conseguía sí, sí. acabarla. esos son detalles que supoño que nin siquiera as persoas que o trataron saben explicarlas. No. Sí, nadie... Hay lo mandaron a un psiquiátrico. Claro, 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 bueno, non é, é unha cosa que temos os seres humanos que sabemos moito máis das características encefálicas e neuronais de, de outros animais que dos seres humanos, porque non deixamos que nos surguen na cabeza, non? Así con sí, facilidade. Pero en el psiquiátrico lo echaron fuera, lo dijeron que allí solo podían estar los enfermos y se levantó en dos horas pudo caminar temblando era una cosa continuamente no sé cada día cambiaba muchísimo y en un mes parecía que no había pasado nada sí cada caso un mundo y bueno pero a causa é es que temos tenemos una capacidad de plasticidad extraordinaria entonces bueno siempre con tesón a lo mejor se puede solucionar con mejoras pues nada esta gracias. era la pregunta gracias gracias Ola, boa tarde. Bueno, antes de nada, moitísimas gracias pola... Gracias. Pola súas explicacións. Eu me vou a centrar directamente na parte de tempo linguaxe. E son bastante ilustrativas os comentarios que fixo outras linguas. E, bueno, quería incluso pedir a súa complicidade, a ver se si me axuda a topar razóns para convencer, eh, a perder o medo a aprender outras linguas polo tema que comentou do do chinés mandarín, sobre todo tradicional, que é o que mantén a a escritura de arriba baixo e de dereita a esquerda. Eh, porque, bueno, eu que estou moi relacionado coas linguas estranxeiras, eh se ten sempre moito medo, sempre se dice calquera lingua que é diferente a unha europea, pois é moi difícil. Eh, realmente nos temos un concepto de dificultade de lingua en canto a gramática. O sea, nos entendemos que se tarda moito en aprender unha lingua canto máis complexa sea esa gramática. Pois, por exemplo, ruso, por exemplo, o alemán, ou linguas como o latín, que tiñan moitas declinacións e había moita cousa que memorizar e se tardaba moito tempo. Entón, había esa relación eh, eh, temporal. A idea é que, curiosamente, por exemplo, o chinés casi non ten gramática, pero sí que ten a súa complicidade e eh, a súa complexidade na escritura. Eh, como precisamente se pinta máis que se escribe, se podría decir, hai algún estudio, pouco sei porque non son eh, neuróloga, pero sí que en persoas que se viron afectadas, por exemplo, por un accidente de tráfico e perderon a fala, eh, empregaron precisamente o chinés, eu penso que antes xa esa persoa eh, era capaz de comunicarse nesa lingua, en que non fora a súa lingua nativa, e empregaban os caracteres como imaxes para ir retomando a capacidade eh, da lingua. Entón, eh, o que quería eh, pedirlle era eh, como e que antes, en relación a ese comentario de ese paso do tempo que o vemos, mm, esa percepción de que vai máis acelerado canto máis eh, embellecemos, no? inda que os anos tiguen, teñen, siguen tendo 365 días, eu penso porque de maiores pagamos facturas e de nenos non, <laughs> sempre foi a miña explicación. Eh, pero curiosamente, canto máis maiores somos, se sempre con a boa metodoloxía, somos capaces de comparar porque temos máis experiencia, un neno non. Entón, eh, Que motivos hai para aprender? De feito, por exemplo, se di que a partir da cuarta lingua a seguinte se aprenden menos tempo e sigue habendo unha relación eh, aprendizaxe e tempo. Que motivos hai para que o cerebro aprenda con maior rapidez unha lingua e perder ese medo? Que motivos hai para que o cerebro aprenda? Pa para o sea, no que, que aprenda, sino... Eh, que, o, que, motivos daría eu para, para, para ilusionar a xente a que aprenda? Quero dicir, sí. o sea, realmente, físicamente, sí. é así. Sí. Se aprende menos tempo. ¿no? Sí. Eh, bueno, coñece seguro o relativismo lingüístico, non? Sí. sí. Eh, o a tesis de Sapir Whorf e todo isto do principio do século pasado. A ver sí. se se refería ao galego, depende, non? Sí. Bueno, eh, os motivos... Eh, a, a idea eh, claro, hai moitas cousas que, que me gustaría contar, porque aí o, o, tema é fascinante, o tema das linguas. Utilizamos a lingua para pensar. E precisamente por iso, a lingua é o que crea o noso universo, ¿no? O noso universo mental. Te dicía do relativismo lingüístico porque a principio do século pasado surgiu a idea de que se utilizamos a, a, a lingua e o que crea o noso universo mental, entón as persoas que utilicen linguas distintas teñen construccións mentais e cognitivas e mundos cognitivos distintos. E isto máis ou menos foi así quedou aí, despois houve unha corriente moi forte de unha cosa que se chama gramática generativa que entende as linguas como un código máis que como unha cousa que agora se chama ostensivo inferencial non sei se ti te... eh, bueno, eu te estou tuteando que me, me, me estabas como se chama cando non te tutean U ustedando. Usteando. <laughs> Pero prefiro que me tutees. Eh, eh ese concepto das linguas como código, como unha cousa así fría e abstracta, non que que estudiaba Noam Chomsky e as persoas, eh, frenou un pouco a idea de poder extraordinario que teñen as linguas para construir universos dentro Pero agora hai un, un revival do, do relativismo lingüístico de, de moitas outras formas. É o que se chama eh, eh aos, os puntos de vista, por exemplo, ostensivo inferencial. Non? Que eu, cando me estou comunicando contigo, non é únicamente o código que estou emitindo, senón que hai un contexto determinado, hai unha historia de vida determinada, eu fago unhos xestos concretos, eh, o, a decodificación que faz ti, pois tamén depende de todos estes contextos. Non? Entón, é, hai moito máis aí. Entonces, vou volver ao que iba se as distintas linguas crean distintas mentes imaginade a extraordinaria riqueza que é esa non? Entón, as persoas que en Galicia xa de, de, entrada pois, a imensa maioria das persoas somos somos bilingües, non? O podemos manexar sin moito problema dúas linguas. E aí xa apreciamos realmente a diferencia de, de, de formas de pensar. Pero, bueno, son dúas linguas que, que son curmanos, non? Ou linguas moi similares. Pero cando se utilizan linguas que son completamente distintas, realmente temos acceso a universos mentais distintos, non? E a, e a idea é que sí. E hai experimentos fascinantes de, de como eh, a, a, o aprendizaxe dunha, dunha lingua distinta Te pode prover de de habilidades incluso que que tendemos a pensar que son como mecánicas. Vou poñer un exemplo. En ruso hai dous termos para falar do azul. Hai como unha palabra que goluboi ou non me lembro para azul clariño, e outra palabra para azul marino oscuro, non? O azul máis intenso. Teñen palabras. Entonces fixo un experimento con persoas que falaban inglés en concreto neste experimento que falaban ruso, lle puñen así cuadradiños de distintos azuis para que dixeran para que determinaran eh, se si eran iguais ou eran distintos non os dos tonos de azul pois resulta que unha propiedade da noso funcionamento sensorial que en principio tendemos a pensar que é automático como a percepción das, das cores neste caso está influída pola lengua porque as persoas que falan rusa diferenciaban con moita máis velocidade os distintos tonos de azul moi, moi similares. Eh, o experimento máis complicado, eh? o experimento mete distractores que se chaman para asegurarse de que esa velocidade depende de que están de, de, das, das palabras que usan, non, de outras cousas. Bueno, este... Este é un, un exemplo. Outro exemplo é a cousa que contei antes de, dos propurau de, do norte de Australia, de que o feito de utilizar, isto, bueno, non, non contei todo, o feito de utilizar referencias absolutas na súa lingua fan que teñan unha percepción extraordinaria de, dos puntos cardinais. Ahora aquí dentro, onde está o norte aquí? Sabedes onde está o norte? Para onde? Para onde, para onde queda o norte? Para lá, te dices para lá. Bueno, sí, lá. Sí, bueno, as, as, que sodes e sodes de Pontevedra te desvantaxe, eh? te desvantaxe, porque... Pero, se si fósemos unha audiencia desa comunidade de Australia, diríamos todos, bla, bla". No? sin, sin ninguna dúbida, porque teñen unha percepción continua desa de, de posición do Sol. Bueno, son algúns exemplos moi concretos. Eh, estas extraordinarias vantaxes de, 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 manexar máis dunha lingua que nos leva a universos distintos e que nos provee, por exemplo, se, se, se falamos en, no idioma desta comunidade australiana, pois nos manexaríamos moi ben, non? así no, no espazo. E se teñen estudiado máis cousas, máis cousas de vantaxes de manexar máis dunha lingua. En persoas, normalmente se fan con persoas bilingües en vez de plurilingües porque é como máis, máis sinxelo. As persoas que manexan, que son bilingües, teñen unha velocidade de reacción eh, maior eh, que as persoas que manexen únicamente unha lingua. Cando digo velocidade de reacción é un experimento no que tens que estás mirando unha pantalla e tens que pulsar, sabes, por exemplo, se aparece cuadrado, pulsas a tecla da dereita, se aparece triángulo a da esquerda, ¿no? así, pim, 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 a, todas, a toda velocidade. Pim, pim. Pim, pim. Velocidade de reacción. Que isto é moi importante, porque as persoas bilingües, considerase que teñen son má, que somos máis rápido, non? Se si son bilingüe, pois si me fan, nunca fixen esta prova, pero que somos máis rápidos nesto respecto aos monolingües, porque temos unha zona do noso encéfalo que se chama corteza cingulada anterior que nos axuda a resolver dilemas, a, a a resolver situacións de tomar unha decisión, non dilemas, decisións, non son dilemas. E esta corteza cingulada anterior ten máis tamaño en bilingües que en monolingües porque se supón que continuamente temos que estar decidindo que palabras vamos a utilizar nesta lingua ou nesta outra lingua. Continuamente. A veces nos, nos trabucamos, non? Pero continuamente nunha lingua ou noutra. E ese aumento da corteza cingulada anterior ten consecuencias que non teñen nada que ver con manexo da lingua, como, por exemplo, en decidirse si é un cuadrado ou un triángulo. E isto é moi importante. E vos poño un exemplo de por que é moi importante. Lembrades esos xogos de brain training que había hai anos? No? se fixeron experimentos con persoas facendo brain training eh, nunca se conseguiu demostrar que o brain training eh, dese pé a habilidades que non fosen únicamente a propia habilidade do que estabas entrenando no? sin embargo, aprendendo unha lingua máis si que tes habilidades que non teñen nada que ver coa manexo da lingua isto é, unha, é un experimento, un exemplo moi, moi chulo e, moitas máis cousas. Hai unha cousa que a mí me gusta moito, porque me quedo así moi impresionado. Bueno, moi, impresionado. Un tema que me atrae moitísimo é o da traducción, e me enfada moitísimo tamén, o da traducción. Porque é, é unha tarefa imposible e ao mesmo tempo é unha tarefa creativa. Non? Unha traducción non perfecta non existe, non é posible traducir non un libro a outro idioma. A persoa que fai a traducción está construindo. Non? e se, se ti lle das un libro a cinco persoas que traduzan eh, van facer cinco libros distintos ¿no? Eh? e se ti lle das a persoa que escribiu o libro que o traduza a outro idioma en cinco momentos distintos vai tamén a facer cinco libros distintos que isto xa unha movida eh? pois que quere dicir aquí coa traducción que se me acaba de ir eh, coa traducción que... ah, sí, Que un exercicio que me encanta, aí sabedes que hai libros que son bilingües, non? Por exemplo, libros de de poesía, teñen a poesía en orixinal e a poesía en, tradu en traducida. Pois pues, ler un libro nun en, en dúas linguas e controles, non? Por exemplo, que que non sexan, por exemplo, bueno, que sexan canto máis separadas mellor. Por exemplo, eu eu pouco estaba lendo un libro en galego e en inglés. E é absolutamente impresionante coñe sentidos distintos o sea, e además a poesía é unha ferramenta para construir emocións das máis complexas que que, que coñecemos, non? E entón traducir un poema é moi complicado. E eu me quedaba sorprendido e e me gustaba ao mesmo tempo de que entendía os dous poemas eran dúas cousas distintas, non? E iso non quere decir que este mal traducido. Era simplemente construían universos distintos é un, exemplo que se me ocurre na túa pregunta, non sei sé si se me alarguei demasiado para non chegar a ningún sitio pero espero que sí Buenas tardes sí. estás? Ah, ahí. eh, cuando hablabas de, de percepción del tiempo e de los, los ritmos de neuronas ¿Tiene alguna explicación, alguna conexión con que de forma bastante común eh niños y niñas con algún tipo de alteración de de aprendizaje como puede ser por ejemplo en el autismo y o bueno y otros y otros casos tengan esa dificultad que se observa con bastante frecuencia para manejar el tiempo. Gracias. Sí. Para manejarlo y y y, y, y también para percibir el tiempo de una forma diferente a a otras personas más neurotípicas. Gracias qué pregunta más complicada me cago en la leche mira estes días estou lendo o libro sobre unha nena autista que se chama El lugar en donde el tiempo no existe e sabes por que me puxen a ler o libro? porque tiña que dar esta charla eh, o autismo me interesa moitísimo desde distintos puntos de vista e tiña ese libro na casa aparcado e xin ostras vou a empezar a lelo pero ainda non o rematei entón pero pues non sei realmente que, que contestar, che, porque no autismo hai unha clara dificultade, bueno, como sabedes perfectamente, é unha condición que ten moitísima variedade, non? hai, hai unhas condicións que son máis ou menos extremas, en donde hai unha dificultade extraordinaria para interaccionar co resto de con outras persoas, incluso para moverse, e, e, e se fan tamén así movimentos repetitivos, non? De, de, de maneira... Eh, así continuada ou comportamentos repetitivos e outros que son máis como menos intensos no? é un, un espectro pero hai dificultade para aprendizaxe da linguaxe e iso non sei se si pode influir porque como nos, nos utilizamos a linguaxe para asentarnos no? nos nosos pensamentos, para aferrarnos para construir a nosa memoria autobiográfica entón, ocorreseme que ao mellor a dificultade na linguaxe podía pode facer pode <coughs> perdón Pero porque en... eu nunca sei por que se dice, perdón, cando alguén tose porque non hai, non hai que disculparse por toser, non, pero é eh, así a costumbre. Pero en eh, niños e niñas que non tienen esa dificultad de de lenguaje, si sí hai dificultad a veces sí. de de manejo del tiempo, sí. sí. Y, y aparte un incluso a veces eh dificultad bastante <coughs> bastante extrema. E era, bueno, pues por pues, si sabía se pues, si había algún, algún tipo de relación. Sí, pois pues, é eh, eh, algo que... Me gusta moito a pregunta porque me, me, me plantexas unha, unha cuestión moi interesante, pero non teño unha resposta, realmente. Non a teño. Nada. Moitas gracias por todo, porque isto é es interesantísimo. Claro. Eh, gracias. Se me ocurre, se me ocurre un experimento e primeiro vou a, voy a contar la idea que tengo yo de cómo percibimos los cambios. es decir, nuestra capacidad de percibir los cambios pues está relacionada con nuestra escala y, con, y, y, y y también con la velocidad con que se pueden transmitir las neuronas entre sí, etc. Entonces es evidente que los movimientos o los cambios muy lentos no los percibimos. El crecimiento de una planta no lo podemos percibir. La, los movimientos muy rápidos o los cambios muy rápidos Espera. tampoco. Me voy a levantar porque quiero apuntar algo que estás diciendo. ¿eh? Un momento. Bueno, gracias, gracias. Eh, dime, dime. Entonces, por ejemplo, el aleteo de un colibrí no lo podemos percibir, de igual manera que tampoco el crecimiento de una planta. En ciertas condiciones sí podemos percibir movimientos relativamente rápidos, como en la salida o la puesta de sol, por ejemplo, porque tenemos unas referencias. Eh, se me ocurre un experimento con relación con el lenguaje. El lenguaje tiene una velocidad o un idioma, tiene una velocidad normal en la cual podemos comunicarnos perfectamente. Y el experimento sería el siguiente. Como tenemos la posibilidad de ralentizar o de acelerar un discurso grabado, ¿se han estudiado los límites en los cuales se puede comunicar en una lengua determinada eh, en lenteciendo o acelerando la, los, la velocidad de la transmisión? Tenho, eh... A, a resposta rápida é non o sei, pero sei que na, na, miña cabeza hai algo que me, me leva a uns experimentos sobre isto, a, a, ver se si, a ver se si me afloran. Isto é outra movida, verdad? Como parecen as cousas, non? Na cabeza. Te, teño un comentario, pero espera, dame cinco segundos, a ver se si, como eran estos experimentos, coa linguaxe. Non me non me, non, non me salen. Eh me parece un, experimento realizable, é probable que se teña realizado, ahora mismo non o sei. Sei que hai algo aí, pero non, non vou seguir dando voltas con isto, claro. Pero entón, non, o sei. Pero sí que te comento algo que está relacionado coa escala, que é fascinante, e non ten que ver coa linguaxe, ten que ver co espazo. Eh, ao mellor pode servir como referencia. Hai unhos anos, un equipo de investigación en arquitectura, fixe un experimento de psicología do tempo, curiosamente, que consistía en utilizar maquetas de distinta escala. ¿no? Unha maqueta de, era un espazo así que máis ou menos reproducía o espazo no que se desenvolvían as persoas que interaccionaban no experimento. Oficinas, así non sei. ¿no? Un espazo de oficinas e casitas, e un parque de fora, os coches, ¿no? así. Entón fixeron unha maqueta de un tamaño era un, no sei, un, un 50, un 12, un, no, era un 12, un 6, así, distinto tamaño de maquetas. En as maquetas había figuritas. E as figuritas, unha das figuritas era a persoa que facía o experimento. E, o, o, que teña que facer a persoa era nada, ti está interacciona por aí, imagínate como é o que o, o, que faz durante un, unha xornada de traballo, non? Vas aquí, vas a fotocopiadora, pimba, vas por aquí, tal, sales, vas mexar, tras, pumba, ves por aquí, baixas, fumas un pitillo, pas, fora, tal, cando non te ve ninguén, miras un momento móvil, tras, contestas, pimba, tal. É eh, que, que, que xogara, realmente, que xogara coa muñequita, non que era el. Ben, pois, eh, elle eh, decían, cando teñas a percepción de que pasaron 30 minutos, avisas pois tu, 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 avisaban aos 10 minutos. O tempo se lles comprimía. Aos 10 minutos teñen a precisión de que pasaran 30 minutos. Se se es comprimía, bueno, isto é lingüisticamente complicado porque tamén iso quer decir que o tempo se alargaba, non? Pasaran 10 minutos, pero tiñan a idea de que pasaran 30. Si cambiaban a escala e a escala era máis pequena, paraban a historia aos cinco minutos. Os cinco minutos decían que pasaran 30. E isto é impresionante, é fascinante. E eu, o primeiro que pensei é, ostras, entonces cando estás xogando con a Nancy, é distinto estás, que se estás xogando con a Barriguitas, porque con a Nancy, que é máis grande, o tempo se comprime menos que se estás xogando coa, coa Barriguitas. E isto será, o pasará de verdad. Non, había que facer este experimento non con con nenas e nenos xogando con bonecos de distinto tamaño, a ver se si a percepción do tempo. É relacionado con escalas ou que se me ocurre de experimentos que sei que se fixeron serios, non? Con con escalas. e era un equipo de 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 arquitectura dunha universidade estadounidense. e respecto ao linguaxe, pois supoño ten todo sentido, non? O a, o experimento que propós eh de, debe de, de haber algo, pero ahora mismo non sei dicirche nada máis. Ben, Xurxo, Ana, temos tempo para unha última pregunta, vale? Uh -huh. Sí. Hola, son eu de novo. Isto non é unha pregunta, é simplemente un breve comentario eh, co fío do, do compañeiro e é que é un exercicio, por exemplo, que se fai nas, nas aulas de cando se ensina unha lingua e moitas veces precisamente eh, comprimir, ou sea, reducir a velocidade. Isto entón, é para que vaya máis lento. Pero curiosamente pasa que se si o audio está preparado, esa velocidade está preparada en que haxe un continuo, entonces pode haber comprensión, pero se si non está preparada que é moi artificial, a reducción da velocidade, o que pasa é que hai unha completa incomprensión. No caso do chinés, por exemplo, que casi non hai gramática, non hai paradas, de feito un texto en chinés o doble en galego, por exemplo, eh, si se baixa a velocidade, eh, realmente non sabes onde vai non hai unha imaxe dese concepto que se va a escoitar porque Ajá. separan se paran os caracteres entón, Eu que te sei porque nas aulas o que vemos é que sí. o alumno solicita ainda non tendo comprensión, solicita que vaya máis rápido porque prefere que vaya a unha velocidade cuasi normal e que intente coller conceptos que que non que vaya a unha velocidade máis lenta onde sí. completamente hai unha claro. completa incomprensión claro. da do da do texto. É que temos que pensar que o resultado Gracias. da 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 nosa interacción lingüística é o resultado dun dunha evolución tanto biolóxica como cultural eh, se si falamos a velocidade que falamos é eh, porque é, eh, é, eh, probablemente a velocidade optimizada non? para transmitir información en pouco tempo pero que se, que se, que se decodifique casi de, de xeito eficaz isto casi con toda a seguridade tampouco sei se hai experimentos sobre bueno, experimentos no tempo evolutivo non se poden facer non? Así. pero eh, é, o resultado dunha optimización de polo menos 200.000 anos, ¿no? 200.000 anos aí mirando cal é a velocidade que nos permite transmitir. Pero un caso chinés é moi, claro, é, é, distinto porque son pictogramas, non? Bueno, hai é unha mestura, non? O chinés moderno, non? É unha mestura, pero pero si. Sí. Bueno, pues moitísimas gracias, Xurxo, por vir, por alimentarnos eh, e eh, retroalimentar a nosa necesidade de saber, por facer que a nosa mente boe tamén, verdade? Eh, nada, mañán vémonos, eh, lembrade que a, a conferencia de Ana Carrasco Conde se suspende por problemas de saúde e eh, no seu lugar, pois, teremos a sorte tamén de asistir á conferencia eh, que dará Xesús Vázquez Méndez. Entonces nada, convocados todos para mañán, aquí nos veremos alimentándonos máis de filosofía. Ata mañán. Gracias.